Compañeiros e compañeiras de Podemos Galicia, quero recordarvos que aínda estades a tempo de presentar as vosas candidaturas ás primarias de Podemos Galicia dentro de un mar de xente. Tedes de prazo ata este venres ás 2 do mediodía e só tedes que enviarnos un email a colabora@unmardexente.org no que nos indiquedes o voso nome, o círculo ao que pertencedes e axuntedes unha fotografía e un pequeniño texto de biografía e de motivación. Aproveito para comentarvos que logo da asamblea de Ames do pasado sábado e logo de falar con moitas e moitos de vós, démonos conta da imposibilidade de levar a cabo o que era a nosa proposta inicial, que foran os círculos de cada localidade os que nos fixeran chegar as súas candidatas e candidatos. Por desgraza, aínda que moitos círculos si serían capaces de levar a cabo este proceso en tan pouquiño tempo, outros moitos non funcionan todo ben que sería desexable ou incluso nas localidades pequeniñas están prácticamente disoltos. Por iso apelamos á responsabilidade das candidaturas individuais para que as persoas que vos presentedes o fagades coa responsabilidade de ser representativos dos vosos círculos. De feito, o sábado 19 en Ames serán os círculos das vosas provincias os que avalen mediante o voto presencial a vosa candidatura ou non. Animámosvos a participar masivamente nesta asamblea para elixir ao tercio dos círculos que conformará un mar de xente. Graciñas.